que non deixamos de contar mulleres que denuncian ou víctimas e nos poñemos a contar maltratadores, porque creíamos que traballar no foco e dar debate no tema fulcral, no tema básico do debate feminista era clave. Calquera tipo de sector ou de actor social que nos queira contar un relato utiliza os números. E os números, pois como ben sabemos, os datos poden utilizarse de moitas formas e en función de como os utilicemos e da perspectiva que lles deamos, pois podemos contar unha cousa ou outra, non? Que non sirve de moito que durante estes días fagamos ese ultraesforzo nos medios de comunicación se o resto do ano non hai unha continuidade, non? O sea, non se trata de estar todos os días facendo reportaxes sobre igualdade e sobre violencia machista, pero sí tratar cunha transversalidade de perspectiva feminista, perspectiva de xénero, chamémolo como queiramos, as informacións que publicamos nos medios de comunicación.